Os escolares de primeiro de primaria de todos os centros educativos de Ribeira serán os encargados de inaugurar a programación contra a violencia no poboado da Igualdade. A través de varios expositores situados na carpa do antigo mercado, realizarán unha ruta polos talleres que promoven a corresponsabilidade e a educación en igualdade. As visitas escolares terán lugar este venres pola mañá, mentres que a partir das 5 da tarde, durante a xornada do sábado, o poboado estará aberto a todo o público. Evidentemente, estamos falando de alumnado de moi corta idade e, por tanto, o xogo vai a ser xogo simbólico, xogos de rol, tamén de tipo máis dramático, teatralizado. Entonces, bueno, pois van a traballar reorganizando o traballo do fogar, outra actividade ti que sabes facer, quen fai que. Bueno, pois son actividades nas que se vai a traballar todo o que ten que ver co fogar. Outra das accións promovidas polo Concello de Ribeira para conmemorar esta data é o curso de defensa persoal que se desenvolverá o sábado en horario de mañá e tarde no Polideportivo da Fieiteira. Os instrutores e instructoras, pois todos serán persoas técnicos en defensa persoal e forman parte das forzas do Corpo de Seguridade, con ampla experiencia en formación e técnicas de intervención, así como coñecementos en violencia de xénero. Será o día 25 de novembro, o horario será de 10 a 14 e de 16 a 20 horas, no complexo deportivo A Fieiteira. A Concellería de Educación e Cultura decidiu sumarse tamén ao programa organizado por Servizos Sociais a través do CIM, cun contacontos para nenos de 4 a 8 anos. Rosa Caramelo, interpretada por Antón Trillo e dirixida por Paula Carballeira, representarase o sábado ás 12 na Biblioteca Municipal.